A internacionalización das pemes galegas é un objetivo absolutamente fundamental. Creemos, ademais, que para acometer este objetivo é moi importante a cooperación entre as empresas. Por iso, estamos a facer diferentes programas, a poñer en marcha diferentes programas entre os que se atopa o PRIMEX, que é un programa pois, que basicamente consiste en a implementación conxunta de tres ou máis empresas no exterior. Pois ben, agora mesmo estamos a lanzar o programa Cooperex, que basicamente consiste en poñer en contacto aquelas empresas que queren sair ao exterior, en poñelas en contacto, identificando cada unha delas pois, as necesidades e de que forma, a que países poderían acceder. Desta forma, poñemos a disposición do empresario galego a través dunha plataforma telemática, pois ese punto de encontro onde poden atoparse as empresas que teñan mismos intereses no seu viaxe a internacionalización. Por tanto, ofrecémosles ás empresas esta ferramenta que entendemos que pode ser de moita utilidade e que se as cousas van ben, acabará, por suposto, pues, nesa implementación conxunta nos destinos que elas elixan.